A todos. Vamos a empezar. ¿Tienes tú el orden del día? Sí. Vamos a empezar el pleno extraordinario. Antes de empezar el pleno extraordinario, aunque ayer en la comisión informativa ya vino un momento Ana Ramos, que es la nueva secretaria, pero bueno, como tiene que también ahora tomar lista de los que están presentes, pues te vamos explicando un poco. Empezamos por orden. Carlos Calvelo, alcalde. Allí tienes a José María Sánchez Novo, Inés Ramos, Alberto no está, Alberto hoy está, Alberto está de baja, Celina Vázquez, sí, José Fazás, Purificación. Celina Varela. Empezamos el pleno. Celebramos sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación, venres 14 de decembro do 2018. O primeiro punto do orden do día é ratificación da urxencia e inclusión dos asuntos no orde do día. Si quieres hablar algo. Procedemos entonces a la ratificación de la urxencia e inclusión dos asuntos no orde do día. Votos a favor? Unanimidade. Vale. Aquí, bueno, hoy es el primer pleno de ella. María Esther, si vamos rápidos, nos riñe. Sí, sí. Sí. Echaba bronca, María Esther. Sí. Sí. Vale. El segundo punto do orden do día é solicitude á excelentísima Diputación das axudas incluídas no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios e competencia municipal incluídas no Plan Único de Concellos POS-Plus 2019. Celebrado o día 13 de decembro de 2018, somete a consideración do Pleno se procede primeiro participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS-Plus 2019 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitar a aplicación da achega e préstamo provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian o cargo achega provincial 2019, achega provincial 2018 e préstamo provincial 2019. En canto ao financiamento de gastos correntes, a achega provincial 2019 aplicado ao financiamento de gastos correntes consideración un total de 612.592,44 euros. Na obra principal para a aplicación do paseo fluvial de Arteixo desde o paseo fluvial de Sabón a Tarrañal por un importe total de 255.814,05 euros e o subtotal de investimentos a achega provincial 2018, préstamo provincial 0 e o resumen total en gasto corrente 612.592,44 euros correspondentes a achega 2019 e en investimentos son a achega 2018 255.814,05 euros e o total por un importe de 868.406,49. En segundo lugar, aprobar o plan complementario do ano 2019 no que se incluen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas co seguinte detalle: obras de urbanización en Avenida Sen Iglesias por un orzamento total de 279.681,83 euros e renovación na rede de abastecemento e creación na rede de saneamento e o foxo
en o foxo Parroquia de Loureda por un orzamento de 148.298,82 euros, un total, por lo tanto, de plan complementario que ascende a 427.980,65 euros. Terceiro punto, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terrenos en relación a inversión incluídos no plan complementario, obras de urbanización Avenida Serna Iglesias, de renovación da rede de abastecimiento e creación de saneamento do foxo Parroquia de Loureda, e terá a disposición dos terrenos unha vez concluídos os procedementos expropiatorios que afectan a obra ampliación do paseo fluvial de Arteixo desde o polígono de Sabón ata o Rañal, que así mesmo conta coas autorizacións precisas para a execución dos investimentos incluídos na obra ampliación do paseo fluvial de Arteixo desde o polígono de Sabón ata o Rañal e ten solicitadas aquelas que resultan precisas en relación á inversión denominada obras de urbanización en Avenida Serna Iglesias. Cuarto punto, comprometerse o Concello a incluir no Orzamento Municipal 2019 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos na anualidade 2019 se a houbera. Quinto punto, solicitar á Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Sexto punto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo punto, autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E oito, para finalizar, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. ¿Alguna intervención? Simplemente, pois, aproveitar un momento para darlle a benvida a nova secretaria e poñernos a súa disposición por parte deste voceiro, este grupo, por lo menos, estar a súa disposición para todo aquilo que crea convinte e que sexa necesario para o seu traballo e un bo desenvolvemento destes meses en Arteixo. E, pola outra parte, anunciar o voto favorable a un plan de obras e servicios como fixo este grupo nos 7 anos ou 8 anos que levamos pois dende a chegada do novo goberno e seguirlle pois animando a seguir facendo pois inversións, aproveitando pois os cartos que nos deixa o que nos concede a Diputación Provincial para facer obras necesarias como son neste caso pois tanto un tramo máis das beirarrúas nunha zona das máis transitadas no noso concello, como en obras tan importantes como son as redes de saneamento ou como é a finalización dun paseo fluvial que leva moitos anos pois con necesidade de ser rematado. E animar tamén o Goberno a tratar de cerrar ese cuadro, por decirlo así, de zona que anteriormente foi industrial, pero que hoxe en día prácticamente é unha zona comercial e de servicios, como é a que quedaría por rematar, tanto na avenida de Fisterra como pola rúa que vai por onde está a parcela de obras, porque eu creo que precisamente sería o primeiro tramo máis importante para poder rematar un tránsito peatonal por toda esa zona, e incluso aproveitar a famosa parcela que está contaminada, incluso para poder levar a cabo algunha actuación, ou incluso, como eu falaba aí atrás co alcalde, a posibilidade incluso de facer algún tipo, convertir a avenida Serna Iglesias nun bulevar, nunha zona menos transitada de vehículos e máis peatonal, e incluso aproveitar esa parcela tanto para aparcamento como para posibles intervencións, como o famoso parque canino que leva moitos anos sendo solicitado e que o alcalde incluso por algún momento situou naquela zona, igual non era un mal momento para facer este tipo de actuacións, nada máis. Simplemente dar as gracias polo sentido do voto do Partido Socialista, penso que os demais grupos levamos todos estes anos que levamos aquí de concelleiros aprobando por unanimidade. Creo que é algo bo para todos os veciños que nos poñamos todos os grupos de acordo nas inversións. Tamén decir que isto aprobamos os grupos que formamos parte da Corporación Municipal de Arteixo. Digo porque en datas pasadas algún intentouse apropiar obras que aprobamos entre todos e que traballamos entre todos. Algúnha agrupación política intentou apropiarse destas obras que traballamos entre todos e que puxamos acordos entre os aquí presentes. Dar as gracias e nada máis, verme moi gratificado e moi contento de que a secretaria fala máis rápido que a min, co cual xa non serei a única excepción nesta corporación. Moitas gracias.
Muy bien, pues procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Moitas gracias a todos. E o terceiro punto do pleno é a aprobación das bases reguladoras para a concesión das axudas de apoio á mobilidade para persoas con diversidade funcional e ou con dependencia acreditada convocadas pola Consellería de Servicios Sociais. Dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno celebrado 13 de decembro de 2018, sometes a consideración do Pleno se procede. O primeiro punto, aprobar as bases reguladoras para a concesión das axudas de apoio á mobilidade para persoas con diversidade funcional e ou situacións de dependencia, tendo en conta os seguintes condicionantes. Crédito, 55.000 euros ao ano, con cargo a partida orzamentaria 23.489.00 da Consellería de Servicios Sociais. O prazo de presentación fixarase na convocatoria anual, sendo de modo xenérico ata 31 de outubro do ano na convocatoria. Segundo punto, ordenar a publicación da convocatoria no Boletín Oficial da Provincia. E terceiro e último, dar traslado do presente acordo do Departamento de Servicios Sociais neste Concello, así como a intervención municipal. Si, bo día. Darlle a benvida a nova secretaria e desexarlle moita sorte nesta labor no noso Concello, e moitas veces tamén necesitará paciencia para aturarnos, non? Pero, en todo caso, o dito, moita sorte e benvida. Moi brevemente, o que primeiro nos chamaba a atención, que outro día a concelleira nos deu unha explicación na Xunta de Voceiros, é como se ve reducida esta partida. No ano 2017 había unha partida de 120.000 euros, no ano 2018 80.000 e neste ano 2019 55.000. Preguntámoslle por que esta reducción, esta partida, e, bueno, o que nos comentou é que era o crédito nunca se consume totalmente, e, bueno, se fixo unha previsión para este ano de 55.000 euros. E, por outro lado, un dos motivos que nos comentaba é que se detectaba que había moitos usuarios que utilizaban outros servizos, co cal este servizo tiña suficiente con esta partida. Preguntarlle se hai algún outro motivo que detectaran no departamento para que non se consumira este crédito, neste caso no ano 2018, e se nos podería pasar, sen prisa, que non é urxente, un pequeno estudio, informe, por parte do Departamento de Servicios Sociais de cales son os perfis de usuarios que máis utilizan ou que máis solicitan estas axudas. Por a nosa parte, nada máis. Gracias. Sí, nesa mesma línea que avanzaba a concelleira e voceira de Terra Galega, fai anos cando se decidiu por parte do grupo de goberno modificar e eliminar o servicio de transporte adaptado, que neste concello funcionaba ben, e que dende os grupos da oposición, eu creo que a unanimidade dos grupos da oposición se lles advertiu e se lles dixo que o servicio debería continuar, que no caso de querer poñer en funcionamento unhas bases reguladoras, unhas axudas para a mobilidade das persoas, eso non sería en ningún caso sustitutivo dun servicio que facía un servicio moi concreto e moi adaptado precisamente ás situacións que nós creemos que son necesariamente cubribles por parte do Concello de Arteixo. Por lo tanto, eu creo que precisamente o que decía ela, ese descenso no orzamento, que por outro lado evidentemente estaba hinchado, non sei se sería para tratar de decirnos que o orzamento en servicios sociais era máis gordo do que realmente logo se executa, pero é curioso que estemos xa menos da mitad do que se presupuestaba fai 3 orzamentos. E, polo tanto, eu creo que nos acaba dando razón no sentido de que está moi ben e creo que é necesario e interesante poñer en funcionamento unha serie de axudas para a mobilidade, para persoas que seguramente non estén no caso daquelas que utilizaban o transporte adaptado e que teñan tamén necesidade de poder acudir a axuda do Concello para poder moverse, pero non era independente, nin é independente cun servicio como era o transporte adaptado, que creo que daba mellor solución a problemas graves que ten algunhas persoas e algúns veciños do noso Concello. Creo que o servicio tal como está configurado
non dá ese servicio a moitos dos usuarios e probablemente as persoas máis necesitadas non cheguen as cuantías polas cuales están establecidas aquí nesta ordenanza. Animos ao grupo de goberno a posibilidade, se é posible xa legalmente, recuperar un servicio que eu creo que aquí foi pionero, que non chega co que establece a Xunta de Galicia, que creo que non dá o servicio oportuno e non debería de ser reñido con a liña de subvencións precisamente para xentes que tuveran outras necesidades de mobilidade que non cubría este servicio, nada máis. Bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, é certo, Martín, que en este caso o Servicio de Transporte Adaptado foi pioneiro neste concello, efectivamente, e así se coñece polos alrededores, pero tamén a día de hoxe se coñece realmente por o servicio que estamos a ofrecer, que é un servicio que moi poucos concellos poden dispoñer del, que é que un taxi adaptado ou non adaptado vai á porta da casa da persoa dependente e o leva o servizo que necesita, se é o centro de día, se é unha residencia, se é o centro médico, a centros de rehabilitación, que son os servizos que realmente estamos a cubrir. Polo tanto, penso que é un servicio que hai que poñer en valor e é un servicio que non se veu minorado, e así vos lo comentaba na Xunta de Portavoces, a cuantía por a reducción en canto a usuarios, sino porque é un servicio que está aberto a toda a poboación e dende o ano 2015 que se regulou que en aquel momento os 120.000 euros si se consumían por a modalidade que se estaba a executar naquel momento. No momento que cheguei fixemos a valoración dese servizo, se regulou, porque sodes coñecedores que en aquel momento tiña diferentes deficiencias e se puso en riba da mesa, se modificou e a día de hoxe, asustando según as peticións, nos parece moi adecuados 50.000 euros e ainda así elevados, segundo a necesidade que se nos dá no día a día, porque neste ano, no 2018, temos un consumo total de 40.000 euros, 40 e pico mil euros aproximadamente, e ainda así deixamos folgada esa partida, se se dan novas demandas, pero a previsión precisamente de que posiblemente se acorte, porque temos novos recursos, vamos a dispoñer da residencia en Arteixo, vamos a dispoñer do centro de día en Arteixo, polo tanto as persoas, algunhas delas que están facendo uso do servizo para ir a outros centros de día de arredor, como pode ser a cidade da Coruña, como pode ser a Laracha, probablemente se trasladen para aquí, para Arteixo, entón xa deixarían de facer uso deste servizo. Ademais, os centros de día están obligados de por sí a ofrecer este servizo. Entonces, un usuario que fai a demanda a través da Xunta de Galicia para solicitar o centro de día tenlle que prestarse o servizo de transporte adaptado. Entón, non vamos a duplicar. Por que tamén reducimos un pouco o coste en canto a isto? O 0,65. Houve un momento que un servizo da Xunta de Galicia que fai uns anos non estaba a funcionar dunha maneira moi adecuada e a día de hoxe está a cubrir servizos puntuais aos veciños de Arteixo cando así o solicitan e cando demandan. Entón, a día de hoxe non nos consta ningunha incidencia ni ningunha queixa por parte dos demandantes ou posibles usuarios do departamento. Aínda así, vos invito, se tendes algún caso que vesades que non chegamos, para poder revisalo. Pero a experiencia destes últimos anos é que está funcionando moi ben. De feito, é un servicio que penso que todos nos temos que poñer encima da mesa e poñelo en valor e que así o valoran o resto dos concellos da zona metropolitana e dos recursos aos que van a xente, porque non é o mesmo que un dependente, unha persoa con dificultades graves ou que utilice unha silla de rodas que teña que facer un trasecto dunha hora para ir a acompañar, ir facendo un recorrido por todas as zonas e que teña unha hora no transporte, a que vaya directamente, que o recollan e o deixen directamente no centro o que ten que ir. Polo tanto, e logo ademais sabedes que estamos traballando no transporte interparroquial, a demanda, e isto xa vai a normalizar a situación e xa vai a cubrir un pouco o que vos estades a comentar. Calquer veciño, sexa dependente ou non o sexa, vai a poder facer esa solicitude e se vai a cubrir. Entón, o que se pretende realmente é normalizar e integrar, e non facer un servizo estanco. Moitas grazas. Sí. Hai varias cuestións que eu creo que incluso son de fundamento.
Isto non é un servicio, é unha liña de subvencións. Non hai servicio. O servicio era o que había antiguamente, un servicio público no cual, se tiñas os dereitos adquiridos para poder usarlo, pois evidentemente se te proporcionaba ese servicio de transporte adaptado sen máis. Ora hai unha subvención, unha liña de subvencións nas quales os cidadáns que se vexan afectados ou que cumpran os requisitos pois acceden a ela, reciben pois o método de pago oportuno e en tal caso pois utilizan, segundo as liñas que marca a ordenanza, pois utilizan pois a fórmula que vexa máis axeitada. Por lo tanto, eu creo que aí se trata e onde nós ponemos e incidimos. Non é un servicio, non existe servicio de mobilidade, ni de transporte, ni nada en Arteixo, absolutamente ningún. Hai unha liña de axudas para a mobilidade para as persoas dependentes que convoca este Concello, que dá unha cuantía, pois, en algúns casos que será axeitada, e moitos outros, pois, seguramente que é completamente insuficiente, porque antes o servicio, evidentemente, corría con todos os gastos dunha persoa que sí que tiña que utilizar un servicio de transporte adaptado e que, por vía dunha subvención, é completamente insuficiente a cantidade que reciben. Por tanto, aparte de que complica todo, no sentido de que unha persoa que teña unha realidade de mobilidade funcional moi reducida, complica moito porque todos sabemos, non sei se será por fracaso do goberno no seu día, cando anunciou pois medidas para a adaptación dos taxis, todos vemos pois as adaptacións reais que teñen os nosos taxis que realizan un servicio público en Arteixo. Por lo tanto, se vostedes creen que este é un servicio pionero, cando non é un servicio, simplemente unha concesión de axudas, que xa outros concellos facían de moito tempo anterior ao Concello de Arteixo, pois eu creo que estamos nese erro. Eu creo que as liñas de subvención de axudas a aquelas persoas adaptadas, os servicios de transporte, a demanda que se podan poñer en funcionamento, que nos parece correcto, e foi algo que ademais estamos todos de acordo para poñer en funcionamento vía a subvención do DUSI. Eu creo que eso non ten que ver cun servicio que eu creo que, volvo a repetir, que era específico para persoas con uns problemas de mobilidade e que lles daban uns dereitos que non lles vai dar en ningún caso unha subvención. É certo que é unha liña de subvención e que financiamos un servicio que demanda o usuario. Chamémoslle como que iramos, é unha liña de subvención. Con esta liña de subvención o que facemos é facerlle un copagamento, na maioría dos casos, a gran maioría da porcentaxe, para facer uso dese servizo. E tamén teño que recalcar que o servizo que vostede está a mencionar de fai anos non era un servicio gratuito, había un copago. Entón, o usuario tamén tiña que pagar, non era un servicio totalmente gratuito, e en este caso, pois é igual, aunque na maioría dos casos financiamos case o 90% ou en algún caso 100% se necesario según a renta do servizo. E refírome servicio porque realmente estamos a cubrirlle unha necesidade ao usuario, que é o que realmente importa aquí e dos que están totalmente satisfeitos. Aínda así, se tendes algunha proposta de cara ao ano que ven ou algunha familia que vedes que non está satisfeita, non la remitides ao departamento e se valora e se estudia. Gracias. Bueno, creo que aquí la necesidad principal es la de coordinar y complementar los distintos recursos que hay. Efectivamente, había un servicio de transporte adaptado que, bueno, pues el usuario tenía a veces que esperar más de una hora haciendo un recorrido por el bus por todo el Concello de Arteixo. Vuelvo a reiterar, el Concello de Arteixo tiene 93 kilómetros cuadrados, entonces, pues con una línea de transporte adaptado, pues los tiempos de recorrido yo creo que eran tremendamente largos. Ahora, pues un poco, va un taxi a la vivienda del usuario y va directo hacia donde quiere ir. Con lo cual, el tiempo de espera se queda muy reducido. Creemos que ese sí que es un buen servicio. Y, por supuesto, yo creo que ahora, con la implantación de un nuevo SIMU, con la implantación de lo que es el transporte interparroquial a demanda, que por supuesto pueden ser también microbuses que tengan también transporte adaptado, va a haber 2 microbuses recorriendo la zona de Arteixo, una para la zona norte, otra para la zona sur, que también se podría un poco que sean los propios usuarios que usen ese servicio.
poner otro bus más de transporte adaptado, es decir, tener 3 buses o 3 microbuses con distintas descoordinaciones de recorridos, yo creo que ese no, a lo mejor no es el modelo o no es la coordinación a la hora de complementar los distintos recursos que ponemos a disposición, en este caso, tanto de los usuarios de la zona parroquial como de los propios usuarios, en este caso, del transporte adaptado. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Bien. Bueno, una cosa más. En principio, el pleno ordinario de diciembre, o lo hacemos creo que es el 28 de diciembre, jueves o viernes, ¿vale? Va a ser las fechas que 27 o 28. Jueves 27 o viernes 28. El pleno ordinario, ¿eh? Vale. Pero os comentamos porque siempre, si se varía, Ana, eso tienes que... Si se varía a veces el día exacto del jueves, el 28. Bueno, o jueves 27... Bueno, hombre, no te preocupes. Pero bueno, contemplar esa posibilidad que va a ser uno de esos dos. Hay un pleno extraordinario en la Diputación, pero... Vale. De todas maneras, aquí seguramente el pleno ordinario será a las 9, ¿sabes? Y en principio lo que os habíamos comentado en la Junta de Portavoces es que va a haber 3 temas o alguno más que se incorpore. Pero hablaré con Rosario, 27 o 28, uno de esos 2 días, ¿vale? Bueno, pues sin más, muchas gracias, levantamos la sesión.